Boten a conta a ver cantos cafés beberon hoxe. Seguramente a maioría de vostedes tomou 1, 2, 3 ou incluso máis, só con leite cortado, con ou sen azucre e con algo de sorte acompañado de algo para mollar. Ao redor dunhas cuncas de café xiran moitas conversas nas cafeterías, así que hoxe nós tamén fomos polos bares de Vilagarcía para coñecer os hábitos cafeteiros da xente. Me estoy tomando un café y tengo aquí el termo con café. Me tomo al día 4 cafés o 5, depende. Solamente en el desayuno y nada más. Eu sou moi cafetera, o que pasa é que non vou tomar café, pero son cafetera. Pero toma igual. Descafeinado. Solo de día, de noite non. E me encanta con churros, con rosca, co que se lle poña diante. Como mucho el de la mañana y antes de ir al gimnasio, antes de ir a entrenar. Sí, se lo recomiendo a todo el mundo para ir al gimnasio, tomar un café antes de ir. Porque es muy estimulante para activar el organismo y entrenar. Un todas as mañás e despois pola tarde 2 na casa ou así. De media, cada galego toma uns 820 cafés ao ano, a terceira comunidade de España máis consumidora. Toda Galicia cafeteira, no norte no noroeste de España somos a xente que mellor café tomamos. Temos un índice de café arábica, que o café arábico é o café de calidade, máis alto de España. O café con leite é rei de reis, con todo, sei que os verdadeiros amantes do café sábelle só. A xente así que lle gusta as sensaciones fortes na boca, toman café só e sin azúcar. A xente para poñerse o día máis social é a bebida de café con leite, que un 90, un 85, un 90% dos cafés sírvense con leite. Hoxe o café celebra o seu Día Internacional reivindicándose como un produto saudable, pero ollo, todo depende do seu procesado. Cando ti torras o café, esa glucosa poderá caramelizar ou carbonizar. Se a carbonizas, cámbiase e chamase acrilamida. A acrilamida é unha das sustancias máis canceríxenas que existen. Entón, o café é malo, si se está mal torrado. Entre as vantaxes dun bo café, diminúe as posibilidades de sufrir enfermidades neurodegenerativas, reduce o risco de padecer diabetes, aporta nutrientes esenciais e, como non, mellora o noso rendemento.